Política estética, esa manifestación moi así que queremos facer moi vistosa, pon o centro na estética, na performance, no estar, mais a veces non hai reflexión, non é transformadora. Mudar ese tipo de experiencia que se fai desde a emoción para vivir experiencias máis reflexivas. E tamén é moi, político xuntarte cunhas poucas persoas e cuestionar, si? Falar desde o pensamento vivo. Hoxe tamén ves moito que eu teño ido a algunha que pon mesa redonda e non é unha mesa redonda, é unha palestra, sabes? Onde unha persoa vai falar e ten anotado, todo isto, non? A min gústame, dentro do eu como decisión propia, eu séntome con persoas que sí que están dispostas a, experiencias reflexivas e non emotivas. Que non precisamos apuntes. Imos falar desde o pensamento vivo, porque nos imos permitir incluso dicir algo que está errado, porque para iso somos varias persoas a pensar. Isto tamén é moi revolucionario.